a todas. Seguro que estades tremendamente aburridos e aburridas, así que pensei en que podemos facer algo neste tempo de estarmos na casa. Animádesvos? Hoxe imos a compoñer haikus. Sabes que é un haiku? Os haikus son pequenos poemas que tratan de capturar con palabras o que está a acontecer no mesmo intre en que nós estamos pensando. É algo moi parecido ao que facemos coas fotos, o que pasa que nese caso, en vez de capturar imaxes, o que capturamos son palabras, usamos as palabras para capturar os momentos. Algo moi parecido aos Instagram, que seguro que vestes algunha foto de Instagram. Pois, o haiku é igual, pero con palabras. Pois varias cousas. Primeiro, o tema do que falan a natureza, as estacións e sobre todo o pensamento zen. E sabedes que é iso o pensamento zen? Pois falar das cousas que pasan xusto no momento no que estamos falando, é dicir, no aquí e no agora. É dicir, no momento que vades a escribir, que vemos un paxaro voar, ou que vemos unha mosca na calva de papá, ou que vemos que esa misma mosca lle está a comer a tarta á avoa. Pois ala, a darlle ao lápiz nese mismo momento, zen. Que doado, diredes, pero amiguiños, amiguiñas, aínda nos queda algo por saber dos haikus, que son os números para escribir poesía. Neste caso son necesarios os números. Porque a dificultade neste tipo de poemas é saber contar. Sí, contar, pero non só un conto, nin unha historia, sino contar cantidades. Da igual que sexa coa mente, cos dedos das mans, cos dedos dos pés, o caso é saber contar. Pim, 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 pam. E sabedes por qué? Pois porque os haikus teñen que ter en cada frase ou en cada verso, que como lle chamamos as frases que van nos poemas, un número concreto de sílabas. O primeiro verso terá 5, o segundo terá 7 e o terceiro terá 5. Porque sí, amiguiños e amiguiñas, os haikus teñen tres versos. Que vos parece? Animámonos a facer unos haikus. Eu vou co primeiro. Vou quedar pampa mirando algo bonito que me guste, que teña que ver coa natureza nese mismo intre. Empezo a contar sílabas e a ver o que sae. Ahora xa entendedes por que vos trouxen o mar, non? Quedou chulo, eh? E ten todas as sílabas. Pois ahora tócavos a vos. Podedes escribir do que queirades, das árbores, dos paxariños que estades a ver pola ventana, desas vacas que hai no prado da avoa, ou por que non da primavera, que chegou xusto hoxe. Entonces, a darlle os versos de primavera. Xa sabedes todo o que tedes que saber para facer un haiku. Veña, animádevos. Un bico, poetas.